A Saja aplaude o decreto sobre produción vitivinícola de Galicia no que se declaran zonas vitícolas de especial protección con medidas específicas á viticultura de montaña. No decreto que se publicaba onte no DOGA non se definen as zonas pero si as características distintivas deste tipo de viticultura propia da maior parte da Ribeira Sacra. Pero o importante do decreto e o importante para a Ribeira Sacra, bueno, pois é este recoñecemento. Quere dicir que posteriormente, así que se delimiten estas zonas, non? De que se especifiquen, pero que si vai estar a Ribeira Sacra, porque o decreto fala do 30% de viticultura en montaña ou en forte pendiente, bueno, pois van a ter un recoñecemento, é dicir, vai a hora de pedir as subvencións de reestruturación e reconversión de viñedo, a Ribeira Sacra vai ter preferencia, a hora do apoio de promoción en mercados en terceiros países, a Ribeira Sacra vai ter preferencia, a hora de medidas de desenvolvemento rural, a Ribeira Sacra tamén vai a ter preferencia. Bueno, isto é un motivo de satisfacción porque é un motivo tamén de recoñecemento para o gran esforzo que están facendo os viticultores da nosa zona, non, da Ribeira Sacra, e un recoñecemento ao seu esforzo e ao seu traballo, non, por as dificultades que nos ofrece esta orografía que temos.